Ola, que tal? Benvidos de novo ao canle tecnolóxico de Código Cero. Nesta ocasión temos o prazer de contar con Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística. Licenciado en Filoloxía, comezou a súa andadura profesional no Concello de Astrada, onde dirixía o Departamento de Cultura, Normalización Lingüística e Xuventude. Foi coordinador tamén técnico da Rede de Dinamización Lingüística. Grazas por estar con nos, Valentín. Moitas grazas a vos por estar aquí, no Pazo de San Roque, no Pazo da Lingua. A priori, semella que o uso da nosa lingua e a tecnoloxía non están conectados, non? Quizáis pola internacionalización que existe, pero existe conexión realmente? Sí, eu creo que moita. Popularmente, con unha vista, eu creo que unha perspectiva simplista da historia, pois parece ou parecía que a tecnoloxía pertencía ao mundo da globalización, dos mass media, das grandes corporacións mundiais, e que ia deixar de lado as linguas minoritarias, pero en realidade eu creo que o feito de que as tecnoloxías cada vez estean máis ao alcance de todo o mundo, a popularización, por de algún xeito dicilo, do acceso aos grandes medios de comunicación e as tecnoloxías de información e do coñecemento, o que fixo en realidade foi demostrarme, baixo o meu punto de vista, demostrarnos xusto o contrario, non? Que as linguas mal chamadas minoritarias, as linguas como o galego, como pode ser o euskera, como pode ser o catalán, como pode ser o bretón ou o corso, pois en realidade chegaron a esta gran cita tecnolóxica en igualdade, non sei se de condicións, pero sí nunha igualdade temporal igual que as grandes linguas do mundo, igual que o inglés, o castelán, o alemán. E isto non pasara nunca na historia, é dicir, sempre dicimos que o galego chegou tarde á imprenta, chegou tarde á televisión, chegou tarde á radio, pero chegou ao mesmo tempo que as demais linguas á rede, á internet e ás tecnoloxías. Isto é unha oportunidade histórica que temos que aproveitar e que temos que saber sacarlle todo o rendemento posible para divulgar, para facer das tecnoloxías, eu creo que o instrumento máis poderoso que agora mesmo teñen as linguas como a nosa a nivel de todo o mundo. Está claro que o uso de inglés é importante para chegar a moitas máis partes do mundo, pero cales son as vantaxes de usar o galego? En primeiro lugar, para os galegos, para os que vivimos neste país e para os que forman parte das colectividades galegas moi numerosas por o mundo adiante, como sabedes, é o feito de ser plurilingües. Calquera ser humano que se manexe en varias linguas ao mesmo tempo, xa en por sí, e dende a antigüidade clásica, os lingüistas coñecemos isto co principio de poliglosia, os políglotas, pois son persoas que temos moita máis capacidade de comunicación. En segundo lugar, porque o galego, hoxendía, ainda que é a lingua cooficial nunha comunidade autónoma do Estado español, é unha lingua que goza de moito prestixio, sobre todo no ámbito das linguas románicas, pola tradición literaria que ten, pola tradición cultural vinculada moitas veces pois ao Camiño de Santiago, por exemplo, ao feito xacobeo, e porque sempre fomos un lugar con moitísima riqueza creativa. Só hai que poñer un exemplo, pois como é a figura, por exemplo, de Rosalía de Castro, como muller emblemática da nosa literatura. Somos unha das poucas literaturas do mundo que ten como emblema a unha muller do século XIX, o que chama a atención pois de empresas como a Norwegian Airways, non? Por qué? Porque o inglés ten como referencia a William Shakespeare, o castelán a Cervantes, o italiano a Dante Alighieri. Sempre podíamos facer esta relación con homes, cando en Galicia temos peculiaridades, temos unha literatura tan madura que permitiu que fose unha autora do século XIX o mascarón de proa, o emblema da nosa literatura. Iso dá-nos unha idea da nosa madurez creativa e literaria, por poñer un exemplo, non? E todo isto tamén hai que saber aproveitalo. E o terceiro gran factor é a intercomprensión con lusofonía. É dicir, o galego é a única lingua cooficial do Estado español e de todo o mundo que pertence ao tronco común da lusofonía. O portugués, aínda que moita xente non sabe, é a lingua máis falada do hemisferio sur deste planeta, por exemplo. Ten 250 millóns de falantes, distribuídos por todo o mundo, dende algunha das economías máis emerxentes do mundo, como pode ser Brasil, Angola, Mozambique. En Angola hai petróleo, Mozambique hai gas. A outros lugares estratégicos, como pode ser o porto de Macao, en China, ou como pode ser Goa, na India. É dicir, está extendido por todo o mundo, e os galegos, polo feito de ser galegos ou polo feito de falar galego, podemos entendernos con calquer cidadán do mundo lusófono, e iso ábrenos unhas portas ao mundo tremendo e rompe de algún xeito tamén esa bella teima de que o galego só vale para entendernos en Galicia. Non é certo. O galego ábrenos unha tremenda porta de comunicación e de intercomprensión con un mundo tremendo como é a lusofonía. Estamos
facendo posible para que Galicia ingrese na comunidade de países de lingua portuguesa. Esa comunidade que actúa como unha pequena Commonwealth de países lusófonos, pois acéptanos precisamente por ser o lugar, o berce onde nace a súa lingua común que está extendida por todo o mundo, porque Galicia é o berce da lusofonía, o berce do portugués. Dende a Secretaría de Política Lingüística lanzan diversos plans de actuación. En referencia ao tecnolóxico, temos o Dicionario Digatic. Cal é a súa función? Pois o que fai é poñer ao alcance de todo o mundo lexicografía ou termos que pola súa recente incorporación á lingua ou por ser un léxico de especialidade pois non sempre está ao alcance de todo o mundo. Para que sexa máis fácil o emprego da lingua das tecnoloxías, temos que poñer o galego tecnolóxico, por decirlo de algún xeito, ao alcance de estudantes, profesionais que precisen saber o termo exacto dun determinado funcionamento, dun determinado procedimento, dun determinado software, un léxico específico para o ámbito das tecnoloxías. Con iniciativas como Lingua de Enamorar, podemos entender que a mocidade é o obxectivo onde temos que facer maior esforzo para normalizar o uso do galego nas novas tecnoloxías? Sí, efectivamente, acabas de describilo moi ben, con moita precisión ademais. O futuro de calquera lingua é a mocidade, porque cando as persoas alcanzamos a idade adulta, evidentemente podemos inducir cambios lingüísticos nela, pero son sempre cambios relativos, porque os hábitos comunicacionais que temos, os hábitos comunicativos están xa moi marcados por unha tradición familiar, profesional, cultural, ideolóxica. Miles de factores que en sociolingüística defínenos o hábito comunicativo dunha persoa. Pero é cando conformamos a nosa personalidade, cando conformamos o noso medio de comunicación, o noso medio de vida, o noso medio de relación humana, é cando definimos tamén en que lingua queremos comunicarnos cos nosos máis próximos, coas nosas parellas, coas nosas familias, cos nosos compañeros de traballo. E aí, ese estado de cousas, esa opción lingüística, confórmase cando somos adolescentes, cando estamos empezando a abrirnos ao que vai ser o noso futuro inmediato, ao que vai ser o noso futuro, a nosa proxección vital nun horizonte máis ou menos previsible. E iso cando facemos? Pois cando temos de 14 a 25 anos, ainda que a xuventude agora cada vez alóngase máis tempo, agora falamos, temos sempre esa perspectiva de que a xuventude dura ata os 35 anos, que nos pode extrañar, porque ata que punto unha persoa de 35 anos podemos conseguir considerar un xove, pero efectivamente as nosas liñas de traballo van preferentemente a eses ámbitos, a eses segmentos de idade, porque é aí onde se está conformando a personalidade en moitas cousas, pero entre eles tamén onde están conformando os hábitos lingüísticos desa persoa. Mentres que en equipos informáticos é relativamente doado gozar dun espazo de traballo en galego, cando nos movemos en contornos móviles, que son os que máis usamos a día de hoxe, temos serios atrancos. Como habería que proceder cos grandes axentes globais, como por exemplo Google, para que non pare de algún xeito todo o traballo que xa levamos feito ata agora? Sí, o emprego da lingua das tecnoloxías ten varias condicionantes que a limitan dunha forma severa, como antes dixen, que tamén ten grandes oportunidades. A procedencia de moitos dos produtos que nos chegan aos nosos soportes, ás nosas plataformas móviles, son de procedencia foránea, moitas veces que exceden mesmo o límite español e mesmo europeo. E por outro lado tamén hai outra condicionante que é a caducidade de todos estes produtos, é dicir, enseguida aparecen actualizacións, enseguida aparecen novos programas que sustitúen o 2.0 sustituído por o 2.1, esa
esa renovación que forma parte dunha voráxine increíble, unha voráxine tecnolóxica, fai que moitas veces, claro, atenda nada máis que as grandes linguas do mundo. É dicir, cando un novo programa sai nunha nova versión, o primeiro que sai é na versión inglesa, e logo vai aparecendo por unha versión en castelán ou unha versión en francés. E claro, cando chega ás nosas linguas, cando damos por fin feito que estea instalada nunha das nosas linguas, pois a súa temporalidade, a súa duración temporal tamén xa se ve moi limitada, e a pouco tempo vai haber unha actualización nova. E isto tamén está condicionando moito a aparición de produtos nas linguas. De todos os xeitos, nós sempre mandamos a mesma mensaxe. Todo isto está condicionado a unha regra moito máis poderosa que é a do mercado, a lei da oferta e da demanda, en donde no momento que os galegos e as galegas nos mentalicemos de que solicitando eses mesmos produtos en galego, facendo uso do noso dereito, ademais, a que esa comunicación, que todos estes instrumentos, como digo, que aplicamos na nosa vida diaria, estean en galego, e o solicitemos e o demandemos das grandes corporacións tecnolóxicas, das grandes multinacionais que nos están vendendo tecnoloxía todos os días. Desde o momento que eles visibilizan unha demanda, inmediatamente se tratan de resolvelo e tratan de poñer en galego esa aplicación, ese programa, ese software, porque tecnolóxicamente non é complicado. E hoxe en día o galego xa ten recollidos, forma parte das grandes bases de datos, dos grandes secuenciadores de voz que se manexan no mundo, e non é nada complicado para esas empresas poder facelo en galego. O que teñen que ter a vontade, esa vontade, en termos económicos, en termos de mercado, aplícase en relación á demanda que hai por parte dunha sociedade, dunha colectividade humana. Falar da lingua nas TIC tamén nos pode levar a pensar sobre as TICs na lingua, non? Sobre a TIC na lingua. Contamos con debidas ferramentas tecnolóxicas para o desenvolvemento e uso do galego? Eu creo que sí, na maior parte dos ámbitos, e hai outros que non, e vou explicar así un pouco rápido, onde estamos máis evoluído todo o noso traballo e onde está menos, non? Por exemplo, no mundo da administración autonómica e local, pois podemos dicir que todo funciona en galego, que o galego impregna todos os sistemas de funcionamento tecnolóxico. Se sair da administración, por exemplo, que se falamos da administración de xustiza, pois claro, temos programas xa máis antigos, con máis difícil proceso de actualización, que probablemente teñan que ser sustituídos por outros que si acepten o galego. No mundo da empresa é moito máis complicado aínda, porque claro, estamos falando de aplicacións tecnolóxicas que normalmente están asociadas a unha determinada marca, unha determinada franquicia, con entornos moi encriptados, onde non é fácil introducir modificacións, e que, como dicía antes, estáse renovando cada día, non? E aí tamén temos que evolucionar moito. Temos tamén que traballar moitísimo no que son as aplicacións en canto a simuladores de voz. Estamos vivindo unha auténtica revolución en todo isto. É dicir, as tecnoloxías hoxe en día están abandonando, por decirlo de un xeito, pois formatos escritos para pasar a formatos sonoros. Estamos vendo como evolucionan cada vez máis rápido, pois secuenciadores de voz, asistentes que obedecen a ordes ou a preguntas formuladas por voz, aplicacións de voz en mecanismos que non son puramente tecnolóxicos, como pode ser, por exemplo, ascensores, vehículos, transportes, que cada vez nos dan máis mensaxes sonoros e moitas menos mensaxes escritas. Por non dicirlo, a revolución que está vindo xa con respecto aos traductores, ao que é a traducción inmediata ou a traducción simultánea de mensaxes xa de formato oral a formato oral, sen pasar polo soporte escrito polo medio, que vai ser unha revolución moi rápida, que vai permitir que dúas persoas falando en linguas totalmente distintas poidan estarse entendendo sen necesidade dun intérprete en tempo real, non? É dicir, a tecnoloxía vai nos traer isto dentro de moi pouco, non? E aí, en ese escenario, temos que colocar a lingua galega en igualdade de condicións que as demais linguas, non? Estamos facendo un esforzo tamén importante en intentar visibilizar por parte, outra vez, por das grandes corporacións, como pode ser Google, como pode ser outras, a necesidade de crear eses bancos de datos, eses bancos de fonética e de fraseoloxía galega para que poñan a disposición das grandes empresas para difundila a partir de aí, porque é en realidade deses fondos fonéticos e desas bases de datos onde logo as outras se van a nutrir para quitar información que lles permita crear produtos que estean na nosa lingua.
A cara máis formal da lingua galega semella que tamén se está por o día destas novas tecnoloxías. É unha ferramenta tan básica como o dicionario da Real Academia Galega, actualízase con moitísima frecuencia e de feito xa podemos ver expresións como chío, rechouchío, cancelo, blogueiro, tableta, contrasinal. Podemos dicir que por fin estamos a abordar o galego dun xeito permeable á sociedade e aos novos tempos que nos está tocando vivir? Pois iso, polo menos, é o que pretendemos todas as institucións que estamos traballando no ámbito da lingua, a maneiras moi próximas, como é a Secretaría de Política Lingüística, coa Real Academia Galega, que xestiona o dicionario. Efectivamente, se queremos gañar a batalla dos tempos, e se queremos chegar á xuventude, e se queremos estar ca xente máis nova, temos que facer que o noso idioma sexa o idioma deles tamén. E por iso, hoxe sería moi limitativo entender un galego que teña palabras tan patrimoniais ou tan fermosas na nosa poesía como pode ser bolboreta ou como pode ser aloumiño, pero que non teña outras palabras como pode ser chío ou como pode ser rechouchío, non? Entón, o que conteña o que decir, pois, resetear, por exemplo, non? Se queremos facer unha lingua atractiva para a xente nova, temos que falar na lingua que falan eles, temos que saber que a súa lingua forma parte deste acervo cultural centenario, secular, que é o galego, pero que ao mesmo tempo ten que facer un esforzo, se cabe máis aínda que as demais linguas, por estar ao día e por marcar proximidade e porque ninguén se sinta excluído de falar un galego correcto polo feito de utilizar terminoloxía actual e contemporánea. Sabemos que Política Lingüística ten colaborado en múltiples ocasións coa Asociación Puntogal. Que balance faría vostede na andaina percorrida polo dominio galego e que faría para convencer a persoas, entidades e empresas de crear páxinas baixo este dominio? Pois eu creo que o balance non pode ser máis que positivo, eu creo que moi positivo. Penso tamén que superáronse as mellores expectativas da implantación do que é o dominio .gal, socialmente está máis que aceptado, está implantado en un montón de empresas, de administracións, de entidades que xa asumen que .gal en realidade o que fai é localizarnos, situarnos, darnos identidade nese inmenso mundo das tecnoloxías. .gal creo que hoxe é moito máis que unha referencia xeográfica, é moito máis que unha referencia cultural. Eu creo que chega a ter tal prestixio que .gal é unha denominación de orixe, quer dizer que marca calidade, marca proximidade, marca confianza, e iso eu creo que se cabe ese plus que ten engadido o .gal con respecto a outros dominios, que soubo tamén gañar ese recoñecemento social como un dominio propio, e por outro lado tamén escapar ao mellor tamén de outro tipo de connotacións que moitas veces son máis polémicas, pero que .gal é algo aceptado pola inmensa maioría da nosa poboación e foi dende un primeiro momento pois unha iniciativa que se festexou primeiro como un gran logro dentro do ámbito tecnolóxico do pobo galego. Eu creo que un logro histórico, un dos máis grandes que se fixeron nos últimos anos, e por outro lado tamén despois o gran esforzo que a asociación que toda a xente relacionada co dominio fixo por divulgalo, por ofertalo, por poñelo ao alcance de todos. Tampouco é un dominio privativo como pasa noutras comunidades, por exemplo, nin demasiado caro, nin nunca tivo un carácter especulativo. Eu creo que aí debemos felicitarnos primeiro os responsables de levalo adiante, en segundo lugar tamén como sociedade no seu conxunto por asumir e situar o dominio .gal no lugar no que o temos hoxe en día. O Día das Letras Galegas aínda nos queda un pouquiño lonxe, pero gustaríanos saber se o seu departamento xa ten perfilado algo para celebrar esta nova edición da nosa Festa da Cultura. Pois sí, temos toda unha batería de propostas que teñen que ver, dende as clásicas exposicións ou publicacións de libros ata ferramentas no ámbito tecnolóxico tamén que nos permitan xogar
coa figura dun home tan clásico, se me permites a comparación, como foi don Antonio Fraguas, non? Don Antonio Fraguas, que foi un sabio entendido ao xeito decimonónico da palabra, un home que tiña un profundo coñecemento de moitos saberes, de xeografía, de historia, de etnografía, pois supoño que lle terían gustado moito as redes sociais. Todos que tivemos a sorte de coñecelo sabíamos que no fondo era unha persoa que baixo a apariencia dese home de outra época, que, como digo eu, parece que tiña nacido catedrático xa, porque ves as súas fotos con 20 anos e era un home moi serio, moi talludo, pois no fondo era unha persoa moi xuguetona, sempre moi aberto ás novas tendencias, non? E o que pretendemos tamén é que todo ese saber que ele nos legou, que ten que ver coa tradición oral, que ten que ver coa descripción xeográfica, que ten que ver cos costumes máis senlleiros do pobo galego, pois de que pasen tamén a ese lugar onde yo temos que colocar, sobre todo os máis novos, non? Que pasen as apps, que pasen as plataformas digitais, que pasen a coñecer a Antón Fraguas, a súa vida e a súa obra tamén polo mundo das tecnoloxías. Pois casi se xa, Valentín, moitísimas grazas por adicarnos este ratiño e a vos tamén, grazas de novo por estar connosco. Ata pronto.